Zizek foi moi crítico coas éticas identitarias. E hoxe, isto chega a todo. Daquela, que dixo Zizek? Zizek dixo que o individuo non é soberano. Non? Esta autoimaxe nosa, este autoconcepto, e a forma na que nós creamos a nosa identidade ten fendas. E o individuo tenta ir enchendo estas fendas. Eu conecto isto coa idea esta de que precisamos unha religión, precisamos un pouco ese ente, ese mandado, para encher as fendas. De feito, Zizek dicía que contradicindo a Marx dicía que o individuo actúa contra si mesmo en favor do sistema desde a ignorancia, desde o descoñecemento. Zizek dixo que non, que o individuo actúa en favor do sistema sabendo que o fai, case dende un desfrute. Eu entendo que encher estas fendas, desde esas éticas identitarias, require de ir en favor do sistema. Daquela, por exemplo, para min, os activismos fan esta función de religión e fan esta función de encher as fendas para eu definirme, pero definirme dende como me proxecto, dende como ti me percibes, máis ca dende o que eu sinto de verdade. Eu penso moito sobre disto, en algo que é moi polémico, que é o veganismo. No contexto de Galicia, a persoa vegana, por exemplo, ten a súa idea, non vou entrar en se me parece ben ou mal, é a súa idea. E transmite-o case como unha identidade. É un activismo. En Galicia, o sector primario é moi importante. A persoa vegana non debería preocuparlle, por exemplo, o sector lácteo. E que se paga mal o leite? A persoa vegana debería dicir, a min dame igual, porque eu non consumo ese produto e, ademais, a mensaxe que eu transmito é que non debemos consumilo. A persoa vegana non debería importarlle o sector do mar. Os mariñeiros deberían darlle igual, porque no seu ideal non se pesca. Non matamos animais para consumir. Daquela, tapo unha fenda co veganismo, pero abro unha nova fenda, porque ti imagínate que eu agora son, como pasa hoxe, son vegana, son nacionalista e son independentista, imagina. Claro, abro unha tremenda fenda, porque como funciona o independentismo en Galicia sin o sector primario? Vale, temos a agricultura, pero que facemos co mar? Impórtanos realmente desde unha perspectiva vegana? A persoa vegana abriu unha fenda aquí e como tapa agora esa fenda? Co cal estas éticas identitarias non deixan de ser isto que dicía Zizek, de querer encher as fendas que a min non me permiten sentirme soberano, pero cunhas tapamos outras. Habería que asumir que sempre vai haber fendas, que son libre dentro do contexto, sempre, pero que a liberdade ten límites, e que vou ter fendas. Un traballo de individuación como é debido pasaría por asumir que vai haber fendas e buscar o equilibrio. Que un estudo do veganismo, por exemplo, que é moi polémico, pero que é unha reflexión. Pregunteime moitas veces,
estas persoas veganas, no contexto de Galicia vou falar, que consumen vitamina B12, que se sintetizan mellor nun laboratorio en Suiza ou en Alemaña, que non queren que os animais sufran, por exemplo, porque non comen bivalvos, que é unha fonte inmellorable de vitamina B12, comendo un produto que pertence ao reino animal, pero non ten receptores da dor, non hai ese sufrimento, non?, que lle atribuímos ao animal, e ao mesmo tempo, aquí en Galicia, é un consumo de proximidade en favor do noso sector do mar, non? Dicir, se é unha ética de vida, non encaixa mellor ese consumo de proximidade para ter ese aporte de vitamina B12 que eu preciso, en vez de consumir un produto que se sintetiza nunha farmacéutica, que logo ademais invirten, por exemplo, en armas, non? As farmacéuticas é un lobby potentísimo que se beneficia moitísimo da guerra, daquela é un pouco a idea de Zizek. O ser humano está sempre buscando tapar esas fendas, pero cando tapo unha abro outra. E aí hai un traballo importante que facer. Que pasa con esta idea dos activismos como religión, como identidade, como darlle un significado á miña existencia, que nos levan un pouco a eso que falo, que teño por aí un vídeo onde digo a desgana como a religión. Esta idea de que ao final o ser humano non quere ser libre, actúa contra sí, sabendo, como diría Zizek, porque desfruta deso, desfruta da obediencia, daquela. Que pasa cun activismo? Que é un mandado. E eu agora sinto a pertenza. Eu son isto. Por exemplo, eu son feminista, eu son vegana, eu son ecoloxista. E alguén xa dixo que é o que está ben para ser isto, e eu obedezo. Co ecoloxismo vémolo moito, porque hai mandados que veñen no nome do ecoloxismo e que despois, unha vez máis, non fan sustentável, por exemplo, o tema do monte ou a propia agricultura. Sí? Pero eu estou obedecendo, estou a favor disto, porque é así, é o evanxeo do ecoloxista, é o evanxeo da feminista, é o evanxeo da persoa queer, é o evanxeo da vegana, e vou con todo, obedecendo. Non podo desobedecer ao meu movemento. Daquela aquí non hai ese proceso de individuación, de traballar no teu individualismo, e hai un prazer pola obediencia. E hai unha falta de pensamento libre, porque hai unha falta de liberdade desde o punto de vista onde a persoa non quere enfrontar a súa liberdade. Porque a liberdade sí que require ese medo a non pertencer, esa falta de un ser supremo, un ente supremo ou un mandado máis grande que me fai sentir que eu pertenzo a isto e eu por aquí vou ben. E se vou mal, como diría Zizek, e son consciente, eu vou mal con outras persoas. E ata nesa contradicción eu vou atopar quen me diga está ben, fixéchelo ben, era así, o noso evanxeo di que é así.
É complexo. A mí gustaríame podelo explicar aínda mellor, pero como me gusta tamén moito facelo dunha forma espontánea, que tamén convide á reflexión, porque non se trata de que eu teño unha verdade, porque eu tamén teño as miñas fendas e non as consigo tapar. E o máis que consigo é miralas e darme conta de que aquí non consigo pechar. E quizáis isto é o máis próximo á liberdade que estamos, que é recoñecer esa identidade incompleta sempre e asumila e pensar sobre dela, porque isto, de algunha forma, mirar a túa fenda, aquelo onde non consigues pecharte como individuo soberano, xa é o punto máis alto onde ti és libre. Libre de expresalo, de cuestionalo, de cuestionarte e de facer un camiño que non é o da masa ou do teu activismo ou do teu movemento, senón que é de teu e acolle moitas ideas de moitos movementos.